Agora que comeza a baixar o sol, é o momento de volver cara a Maceda e ficar fora. Quedamos no castelo da localidade para escoitar a unha agrupación ben curiosa, os do Fuelle. Non é que sexan uns ferreiros que cantan mentres roxan o ferro. Son unha morea de homes e algunha muller que lle dan o acordeón e a outros instrumentos. Aquí fan falta máis mulleres. Que hai da igualdade de xénero? Bueno, chamome Tito González, son un pouco director da Escola de Música do Concello de Maceda. A idea do grupo do Fuelle surxiu da Escola de Música, un grupo de amigos que nas diferentes modalidades de vento madeira, vento metal, grupo de canto, pois nos xuntábamos un pouco para facer ceas e tal, un grupo de amigos. Surxiu así o grupo do Fuelle, un pouco para cantar en concertos, levando a música tradicional e popular alá donde imos, vamos. Destacan as trompetas, acordeóns, grupo de canto, como dixen antes. A música que realizamos é música tradicional, galega, promocionando un poquinho os autores de aquí. Non nos imos marchar